facer extensivas e quero facer miñas os agradecementos que fixo Laura a súa presenza e tamén por terme convidado a participar na presentación desta candidatura. Cando viña para aquí e viña pensando que iba a dicir, pois viña de conta de dúas curiosidades que creo que me gustaría mencionar. A primeira é que moitos de vós non me coñecedes e estou contribuindo a presentar un candidato que coñecedes claramente. Isto é unha cousa moi curiosa destas etapas preelectorales. Pero outra curiosidade, non o é menos, e que Galiza está a pillo de batir un récord mundial. Non sei se saberedes, pero vindeiro mércores Galiza vai batir un récord mundial. Ata aí pouco, o Estado de Irak levou 240 días sin confirmar goberno. Bélxica leva 280 días sen goberno. O vindeiro mércoles Galiza fará 2 anos que non ten goberno. É un récord difícil de igualar e que ademais parece que o contador continúa, non? E cando digo que Galiza leva 2 anos sin goberno, non o digo porque na Xunta de Piemonte, Pío, Compostela haxa alguén que di ser presidente dos galegos, senón que o digo porque hai alguén que non actúa como ten que facer, non fai política. Todo o que consistiu a actuación do Partido Popular foi basicamente en demolición e mentiras, e non sempre por esta hora. Cando digo que o Partido Popular se dedicou a facer demolición foi porque nesta primeira etapa, despois de ter gañado as eleccións, dedicouse basicamente a destrozar todo o que estaba feito polo anterior goberno de coalición. E aquel anterior goberno de coalición só tiña unha cousa que se podía destruir, e era a acción do goberno que efectuara no seu momento o Bloque Nacionalista Galego. Vemos así como a día de hoxe xa non se fan máis centros de día, sino que ademais nin siquiera se inauguran os que xa estaban feitos. Vemos como a política de atención aos maiores tamén queda completamente paralizada. Non hai xa máis residencias de maiores de xestión pública. E máis, aquela política tan importante que tiña efectuado deseñado o Bloque Nacionalista Galego en relación aos centros de escolas infantís coñecidas como grandes escolas non simplemente quedaron eliminadas, desaparecidas e transformadas como outra etiqueta que era a caliña azul, sino que ademais fixademos que perniciosa é a forma de actuar que ten o Partido Popular. Non sei se coñecedes os puntos de atención á infancia, pero son a porta de entrada a un modelo de xestión privada. O que está facendo é achicar todo o poder público que tanto traballo e tanto esforzo nos costou a todos os galegos e a todas as galegas para deixalo en nada ou en mans de entes de xestión privada. Isto é, son consecuentes ca súa filosofía. O que pretenden é que haxa menos poder dos galegos e galegas e que todos os recursos queden nas mans dos seus amigos e amigas que participan a través da xestión privada no que eles denominan servicios públicos. Pero non por eso quero tamén deixar de prestar atención á súa política da mentira. A súa política da mentira que estivo presente cando estaba na oposición e agora que están na Xunta. A primeira grande mentira que nos venderon é a da austeridade. Seguro que moita xente, moitos veciños e conveciñas vosos, pois teñen a certeza ou a impresión de que este goberno é un goberno que se basea na austeridade no seu efecto máximo. Pois ben, é importante que os galegos e as galegas saibamos que este goberno deixou de executar 1.500 millóns de euros. Isto é, dos cartos que nos foron privando para poder facer outras cousas que non fixeron, eles que ainda por riba non executan esos cartos, non? Logo, atopaste con tantas curiosidades como, por exemplo, que necesitan 120 e pico mil euros para facer unha boleta que todavía descoñecemos cal é a realidade para a construcción desa boleta. Ou atopámonos con que aquel mítico investimento que fixeran na vista papal, pois que ao final non rendeu o que eles esperaban que rendiran. Agora mesmo sábese que na previsión que tiña a Xunta de Galiza, pois ainda por riba, daqueles 3,5 millóns de euros, pois deixaron de ganarse 400 millóns de euros sobre o previsto por parte dese goberno. E logo tamén nos topamos con que en vez de atender a lista de espera, pois que se gastan cartos en publicidade institucional na área sanitaria. Casi 1 millón de euros en materia publicitaria, simplemente para anunciar que hai un hospital feito.